Monte. Terreo cuberto de vexetación espontánea como toxos, fentos, silvas, arbustos, etc. e que pode estar poboada de árbores. Incendio. Lume de grandes proporcións que se propaga facilmente e causa grandes estragos. Calcinar. Queimar todo ata reducilo en cinzas. Nesta zona non recordan algo así desde agosto do 2006. Case máis de 1.600 hectáreas foron arrasadas en Galicia o pasado mes de marzo. A vila de Rianxo quedará calcinada. Por que arde o monte con tanta facilidade? A nova proliferación de especies invasoras que temos no noso monte ahora mesmo fan que cada ano os incendios se collan maior magnitude, moito máis difíciles de apagar, de controlar, arden moito maior número de hectáreas e dan tamén situacións de peligro por a proximidade a casas e a carreteras. Por que eucalipto non? Hai especies máis invasoras co eucalipto, por exemplo as alcacias e as mimosas, que son moito máis difíciles de erradicar dos nosos montes por o tipo de reproducción que teñen, pero en cambio o eucalipto considero que é un invasor tamén social. Nadie ve o monte galego ahora sin eucaliptos, a xente mira para a leira do veciño e di ten eucaliptos, eu tamén os vou poñer. O eucalipto dá uns beneficios a Galicia que son incontestables, pero a súa proliferación está causando problemas. É unha especie epidófila, arde a gran velocidade, o lume favorece a súa expansión. Cantos máis incendios haxa, máis eucaliptos vai haber. Entonces, casi me posturo que eucalipto millor non. A igrexa de San Pedro de Vilas sufriu de primeira man as consecuencias deste incendio. Foi reconstruída no ano 1671. Ten 10 metros de longitude e o seu teito é de madeira. Aquí acostuma realizarse unha romaría o sábado máis preto ao día de San Pedro. Por esta zona a xente acostumaba a poñer manteis e toallas. Comen, falan, beben, escoitan música e todo iso en contacto coa natureza. Pois no 2006 ardeu a mesma zona que ardeu ahora estas semanas. Entonces hai que mirar o porqué e por que se espalla con esa velocidade e por que o lume non o controlamos hasta que chega prácticamente ao pé das casas. Nós non vamos a poder ou non podemos luchar o mellor contra esa xente que lle quere facer mal ao monte ou aos intereses do monte, pero sí o que nós podemos facer é darlle outro valor ao monte que teñan outro tipo de rendementos como os animais, como a apicultura, a resinería, outro tipo de aproveitamentos no que non sea todo a madeira o que nos poda dar o monte. Aproveitando esas cousas vamos a ter un beneficio no que poderemos invertir os cartos para mantelo limpo, mantelo en condicións e introducir as especies que nos axuden a controlar un pouco máis a virulencia deses incendios. Fousos ao Monte empeza fai ano e medio, pois un día decidimos xuntarnos, coincidindo tamén con uns incendios graves que houberan na zona de Portugal e na zona de Vigo, pois quixamos que o noso monte que non pasara por o mesmo. Apostamos por elo para evitar os incendios forestais e máis para dar unha biodiversidade ao noso monte. Nós queremos, onde estamos actuando, que é na zona de Campo de Maneiro, no que temos un colexio, queremos educar aos nenos da maneira que vexan o monte que é seu, que o respeten, que o coiden, que o noso monte ten máis usos e máis producións da que a xente pensa.